Que tal? Bo día, estamos xa chegando ao final deste primeiro festival de podcast. Imos facer unha charla que titulamos como Podcast do Momento, no que vamos a, bueno, despois de todo escoitado durante este día e medio, pois imos facer unhas pequenas reflexións a partir de diferentes perfis con respecto ao podcast, non? Xa falamos moito do que son os podcasts, do que a súa interacción, a súa relación coa radio, como facer podcast, como monetizarlos. E imos agora pois, un momento un pouco máis relaxado. Vou vos presentar os meus compañeros de mesa. Empezamos por ali, por Iago Gordillo, coruñés, comunicador, streamer de videoxogos. Dirixe e presenta Recuncho Gamer desde 2020. Sí, 5 anos. Ten outras experiencias como un xogo, un día un xogo, é o codirector de Outeiro Verde. O máis recente que fixo foi coordinar Pixel a Feira, que é o primeiro salón galego dedicado en exclusiva ao videoxogo. O que destacaría eu así de Iago Gordillo de primeiras, o labor que fai para achegar o videoxogo a un público máis grande, sobre todo o que máis importante, desbotando os prexuizos que moitas temos con respecto a isto. Será moi interesante ver a súa visión como algo que relacionamos co audiovisual, pois ten unha relación co podcast. Benvido, Iago. Graciñas por terme. Logo temos aquí a miña esquerda tamén, máis preto, a Nuria López Presedo, é xornalista. Ela leva 30 anos exercendo a profesión e durante 28 adicouse por completo á radio. Desde 1997 traballa na CRTVG, que agora se di... Non sei como se dixa. Bueno, Corporación... Non me sinto moi identificada. Este é outro tema. No caso de Nuria, estamos ante un podcast recente, non? En xaneiro de 2025 estreou o podcast A Ferida Aberta no 36, no que propón un percorrido pola Galiza para analizar o impacto que causaron na nosa comunidade os case 40 anos da ditadura. Entón, digamos que o que consideramos un podcast especialista, baseado en testemunhos, con moita preproducción que falábamos antes. A ver, que opina do mundo do podcast, Nuria? Nuria, grazas por vir. Grazas por convidarme. O meu carón teño personalmente un referente no que a radio musical, Luis Íñiguez, que leva décadas o mando de 18 rodas. Cando digo mando, selección e comentarios. Isto é importante porque ten relación entre o que é o autocontrol, a radio. Luis, que segue facendo o programa en Radio FEN, en Radio Fusión, el vai gravar a súa emisora, e o programa logo é podcastizado, que podemos dicir, compartido nas redes. El ten o perfil, poderíamos decir, de nicho especializado, un programa de música para connoisseurs, exquisito, moi cuidado, e que leva nas redes sociais, supoño que desde o 2008, para compartir estes contidos desde que a internet nos permite a posibilidade de que un programa feito en calquera sitio, neste caso en Radio Fene, sexa redifundido. Moitas gracias, Luis. A ti. Bueno, pois imos agora lanzar unha primeira tema, pois un primeiro tema, un primeiro fío do que tirar. Cal é o voso feedback con respecto ao podcast? No teu caso, Iago, pois tes o feedback entre outras cosas do recoñecemento e de moitas visualizacións. Sí, tampouco, o sea, temos das visualizacións, no caso, sobre todo, de podcast en galego, tamén unha cousa moi relativa, o sea, se busca cifras parecidas ao que é o podcast en castelán, pois obviamente falamos de outra cousa. Nós temos un dobre feedback, o das escoitas, pero outro temos tamén o da propia participación do público, porque sí que creo que así un pouco unha novidade con outros perfis que temos ao longo deste evento, é o tema de que nos gravamos o podcast en Twitch directamente, é dicir, con público ao vivo, por entenderos de alguma maneira, porque temos o feedback en directo de xente polo chat que pode intervir e participar no podcast cas súas intervencións. Entón, nos estamos pendentes. É un formato un pouco como clube de lectura, neste caso videoxogos, pero un pouco ese formato de propoñer un tema e a xente que este en directo
vendo a nosa grabación tamén pode participar comentando e nos se un comentario interesante incluímoslo na conversa ou incluímos a pregunta niso. Entón, sí que un formato diso de, xa que non é tan doado facer un podcast en directo, que oxalá xa máis espazos onde se poden facer podcast en directo con contacto ca xente, que ao final para iso se fai tamén, para compartir do que se fala e facer tamén esa comunión, pero nos co Twitch sí que temos esa vantaxe nun dos nosos podcasts, que é o de Recuncho Gamer Podcast, que aparte sí que o facemos tamén en vídeo, que temos esa cousa que dá que temos un feedback instantáneo a nivel de que hai xente participando e interesándose. Non falamos de miles nin de centos, pero sí que temos un grupiño de 10, 20 normalmente seguíndonos en directo, e logo os que chegan máis tarde, que creo que sí que é interesante, e que no noso caso tamén somos un nicho que é xente facendo videoxogos en galego, que a día de hoxe, tristemente, somos os que quedamos un pouco facendo ese traballo. Entón, moi satisfeito pola xente que ven. Non falamos de números, pero sí que o perfil de xente moi agradecida e que engancha moito co tema que se fala. Como levas falas de Twitch, facer un programa en directo, como levas isto digamos, ao contexto deste festival, o podcast en sí? E que eu creo que hai moitas formas de entender o podcast, partindo de un programa de radio que chega a unha plataforma en diferido, por decirlo, pero que sigue funcionando. Un informativo igual xa son un podcast moitas veces, ou non funciona tan como así, pero ao final eu creo que os podcasts son un elemento que fan compañía, pero que tamén fan comunidade. Entón, eu creo que moitos dos exemplos que temos por aquí vense xa máis dialogados ou máis narrativos, como tamén é o caso dela, que é outro que temos nós tamén na propia plataforma da Galega tamén, que é máis narrativo. Ao final é ter espazos ou formas de comentar sobre os distintos gustos, ou no noso caso videoxogo, eso, ter un espazo para falar diso e que a xente o recolla e empatice con hai máis xente que está con esta pedrada, digamos, e que se mete que se xera esa comunidade. Como temos aquí na mesa unha variedade de orixes dun podcast, gustaríame falar agora especialmente con Nuria, propoñer, non falar, que podemos falar todas. Ti que eres xornalista de profesión, como xurdiu a idea de facer un podcast? Era este caso bastante habitual de que unha sección pequena dun programa, unha colaboración, agora unha idea logo en ti de facer... Eu, neste caso, aínda que traballo en medios, este é un proxecto totalmente independiente, non está baixo paraugas de ningunha empresa de comunicación. Era un asunto que a min me ven interesando desde hai moitísimos anos, o tema da memoria. Teño feito varias cousas desde xa máis de 20 anos. Eu penso, humildemente, creo que é necesario neste momento compartir este tipo de contidos, porque, aínda que nos parece que estamos moi informados, porque temos moitos medios, e temos as redes sociais, e temos moitas formas de que nos cheguen as mensaxes, eu creo que vivimos na sociedade da desinformación, non na sociedade da información, non? Chegannos moitas mensaxes interesadas, manipuladas, e están os bulos dos que se fala tantas veces, non? Por aí, non? E son moi perigosos, sobre todo neste momento no que estamos asistindo, pois a un momento no que está estendendo a ultradereita e todos estes movimentos incomprensibles, non? A mí me parecía que era un momento de que os medios de comunicación ou os comunicadores non só pensemos en entreter, sino tamén en formar e informar, non? E iso é o que eu intento facer, non? A nivel totalmente particular, quero dicir, é un propósito que me plantexei eu, parecíame que era un momento axeitado, unha polo contexto, e tamén outra, porque este ano, estes días, estamos conmemorando os 50 anos da morte do ditador, o ano que ven cúmprense 90 anos do inicio da guerra, e aínda que chegamos un pouco tarde, é certo, porque moitos dos represaliados xa faleceron, aínda quedan. Eu, se botades unha ollada ao podcast, ando a busca e captura de centenarios, nonaxenarios, que teñen a mente aínda moi lúcida, porque viviron episodios que son moi difíciles de esquecer, non? E entón eu o que intento é facer arquivo, non? Non estou tan obsesionada cas interaccións, que as hai, senón con facer arquivo e que quede constancia. E a xente coa que falo, dime que é o máis importante, non? Porque ti é certo, un programa de radio, un programa de televisión, botancho a tal hora e o escoitas e disfrutas, pero logo volveste
esquéceste, non? E iso queda aí. Quero dicir, dame igual se hai 1000 visualizacións que 30, non? Non sei, quero dicir, eu teño unha entrevista de 30 minutos ca filla de Bóveda, non? E eu creo que eso sempre se debe... Tes aí un recurso onde sempre podes ir, non? E o día que ela xa non estea, polo menos vai quedar aí a súa mensaxe. O teu caso é un exemplo bastante claro de elaboración, ¿no? De preproducción, producción, postproducción. A ver, hai un apartado de documentación moi importante. Eu o que non podo é poñerme a facer unha entrevista a un historiador sin terme documentado antes, porque entón estaría facendo o ridículo, e iso notase nos primeiros 3 segundos, vaya. Entón, hai un traballo de documentación. Eu paso má vida na biblioteca, consultando libros que están saindo, ou películas, ou documentais, non? Entón, eso é unha parte. Logo hai outra parte fundamental que é a de produción, non? Produción entendemos coa busca das personaxes que van a intervir no programa, non? Porque ao final é un programa de radio, non? Pero, e aí sí que son moi selectiva, pero teño moita sorte, porque hai moi boa disposición, hai 3 patas fundamentais neste traballo, que son as testemunhas directas. Por testemunha directa entendo quen o viviu, é dicir, xente. Falei con persoas que lles asesinaron os seus pais, ou estuveron en prisión, ou foron represaliadas. Por exemplo, hai un episodio no que fala o último guerrilleiro antifranquista que segue vivo, Kiko, falou comigo, non? E entón contoume a súa historia. Eso queda aí para sempre, non? E despois hai a parte dos historiadores e investigadores, que é fundamental, porque levan feito un labor descomunal e, ademais, en circunstancias moi complexas. Algúns acabaron nos tribunais, por dar nomes e apelidos dos represores, non? E despois hai outra pata moi importante, que son as asociacións memorialistas, non? Que levan facendo un traballo inxente e desinteresado desde hai moitísimos anos, e que eu creo que hai que darlles un alto falante, non? Porque co tema da memoria, bueno, eu non era unha gran especialista, e eu dime conta que ata que fun adulta non souben de moitas cousas que estaban pasando no noso entorno. Eu non sabía que había unha dúcia de campos de concentración por Galicia, que dabas unha patada e che salían en Navarbanza e houbo 4, quero dicir, é unha zona moi pequena, non? E entón a min parecíame que había que entrar aí, non? E tamén tiña a sensación que o millor, pois os que sodes de Ferrolterra, seguramente que saibades moito desta zona, que ademais foi unha das zonas máis castigadas, pero o millor non sabedes nada do que pasou en Tui, non? Ou do que pasou no Barbanza, ou do que pasou, eu que sei, en Valdeorras, non? E entón eu aquí intento agrupar zonas e épocas. E, bueno, e o resultado está aí. Un exemplo, xa imos cara este lado da mesa, pois de unha profesional da radio que leva os seus coñecementos á creación dun podcast. E gustaríame saber como unha persoa que leva moitos anos máis que a min facendo radio, como levas, Luís, ti o tema este do podcast? Cambiouche, afectouche algo no teu xeito de facer radio? Non, eu basicamente fago un programa de radio en directo os luns, ás 12, aquí en Radio Fene, e digamos que a aparición do podcast foi unha ferramenta máis, non? En realidad acabo o programa e logo o que me fai o control Xavier, pois é encargado de subilo e tal. Bueno, tampouco teño moito control de como vai o podcast. Eu en realidad penso na xente que posiblemente me escoita en directo, non sei canta xente pode ser, non? O do podcast, pois, é todo moi relativo, porque eu creo que ten tamén certa influencia o uso do galego, porque, bueno, eu poño músicas moi sesudas, músicas difíciles, moi raras. Normalmente non me dedico á actualidade, xa desde hai uns anos. Eu sempre fui máis de investigar no pasado, e basicamente utilizo como un exercicio de memoria propia para, pois, revisar todo o que teño na casa, darlle oportunidade a cancións que no seu día perdín, e sei que, por exemplo, o programa que fago é moi difícil para moita xente, e sobre todo despois se aparece que está feito en galego, pois ainda o noto a veces, non? Que se ves que de repente se engaden seguidores, pero que ao día seguinte, pois eu penso que a maior parte das veces é por uso do galego, pois desaparecen. Logo aparecen sorpresas, que faz un podcast que diste, bueno, o que levo facendo toda a vida, e de repente ten 1200 reproduccións. Dices, de onde ven isto, non? Cando a mellor a media suele ser alrededor de 100, e ao cabo de
de un tempo, pero tampouco me deixo moito presionar por eso. En realidade, pois, xa teño uns anos, quizáis se me chega a coller con 30 e pico, 40 e pico, pois a mellor ainda tiña, non sei, unhas vistas no futuro, ou falar, monetizar, todas esas cousas, pero hoxe en día o vexo máis como o fago basicamente para min. O que pasa é que logo hai xente, ainda que sexan poucas, que, pois, bueno, conectan coas cancións que poño. Bueno, os meus comentarios, pois, bueno, poderían quedar un pouco fora de sitio moitas veces, porque, bueno, xa che digo, é unha cousa moi sesuda, bueno, sei que hai xente que ten dificultades cada día máis, porque hoxe en día a música, ti o sabes, vai por outras cousas que os que medramos nos 70, nos 80, pois temos outro concepto de todo este mundo, non? Pero bueno, é o que hai. De certo modo, o que che afectou foi que agora podes ter un pouquiño de visualizacións, o sea, saber, porque antes, sabémolo ben, facíamos o programa que nos gustaba, e se a xente o escoitaba, estupendo, pero ao non pertencer a este gremio que estaba iso ao Estudio Xeral de Medios, non tiñamos nin idea de se eran 2 ou 200. Sí, podes ter un pouco máis de control, non? E, bueno, tampouco fago promo, basicamente, pois, a xente que se vai achegando, pois, eu non sei se será unha serendipia ou unha mera casualidade, pero, bueno, pouco a pouco van aparecendo, pero xa che digo, eu tampouco estou tentando chegar a miles de usuarios, non é a miña labor, xa che digo. Sigues facendo un programa de radio que, grazas a internet, é redifundido noutras emisoras. Eso é o que nos cambiou ao principio. Sí, bueno, nós temos a ventaxa, por exemplo, en Emuga, que creo que moitos dos programas se repiten ao longo de... Eu sei, por exemplo, que teño algún seguidor en Allariz, non? Bueno, pois guai, non? Pero pensaba chegar en Allariz, a mellor a xente na estrada, pero, bueno, basicamente penso na xente de FN, de arredores. Bueno, a emisora escoitase moi ben, por exemplo, na Coruña, nas partes altas da Coruña escoitase moi ben, moito mellor que algunhas partes de Fene, por exemplo, onde vivo eu, que é Barallobre, que casi non se escoita, non? Pero, bueno, son cuestións de técnica e todo iso, non? Pero, bueno, o podcast, evidentemente, sí, é unha ferramenta, pero claro, eu se tuviera que facer un podcast non sei se sería capaz, porque eu penso sempre no directo, non? O directo tes que asumir os teus propios erros. Se o fixera en plan podcast, pois non, perdería a espontaneidade, no sentido que se me equivoco, pois tería capacidade de correxilo, cousa que, bueno, un mete gambas na vida, e se fai un programa de radio, pois moito máis, non? A pesar que enténdoche perfectamente, porque eu estou un pé no falso directo. Eu empecé a facer radio hai uns 40 anos. Hai 40 anos a información era difícil, no sentido que moitas veces eu tiña que escribir cartas a xentes que sabían máis que eu para que me comentaran cousas, me mandaran cousas. Hoxe en día, xa ves que tes unha dúbida, vas ao móvil e listo, non? Pero entonces a información era poder, sempre foi poder a información, pero en aqueles momentos, incluso para un acto tan simple como mercar un disco. Se tiñas a información na cabeza, podías facelo. Hoxe en día, por exemplo, o mundo dos discos, e eso está absolutamente sobrevalorado, porque ahora todo Dios vai con móvil, mira o que vale, pero, bueno, son os tempos novos. Tivemos a sorte de vivir unhas épocas en que, por exemplo, ti e eu, que nos dedicamos á música, que a música era pois casi o centro do mundo, e hoxe en día pois é absolutamente accesorio para 4 frikis que nos dedicamos a escoitar un grupo de funk sesudo de principios dos 70, non ten sentido. Pero, bueno, as novas xeracións son as novas xeracións. Como xa vos comentaba ao principio, somos 4 exemplos máis ou menos de xente que aterrizou ou que se adentrou no mundo do podcast, no que hai unha abundancia tremenda. Entón, quería lanzar así como unha última pregunta moi rápida. Como vedes desde as vosas diferentes perspectivas esta abundancia? A abundancia desinforma, distrae, tenemos que esperar un tempo como pasa con calquera moda para que queden os que de verdade creen no seu proxecto, no que teñan público? Como vedes así o futuro do podcast? É moi amplo, por intentar rápida, van perdurar os podcasts que non teñen unha mentalidade, digamos, de rentabilidade a nivel de que se usa máis en tempo de lecer, creo que é o caso de algúns dos que estivemos tendo tamén ao longo dese tempo, e logo outros que sobrevivirán ou nos tempos libres ou porque atopan
posibilidades de atopar ese nicho no que facer que sexa sostible. Al final, eu confío máis no tema dos nichos, máis do tema de que, a nivel xeral, pois obviamente hai unha burbulla, certo, creo que hai unha burbulla, e algúns deles desaparecerán. Sí, e tamén eu penso que lle hai que dar tempo, non, aos proxectos, non? E despois intentar cubrir espazos que non estean cubertos xa, Sí. non? Nicho, especialización, que sí, falábamos. Claro, e eso, que sexa un lugar onde a xente que estea interesada neses temas saiba, teña onde de recurrir, non? Porque si é certo que, non sei, o mellor se faz temas máis generalistas, ao final triunfan pois os máis famosos, os que teñen máis medios. máis medios, non? Bueno, pois eu non lle vou preguntar nada a Luís sobre este tema porque quería aproveitar esta última intervención para, bueno, comentar que Luís, como vos decía antes, para min é un referente, leva 40 anos nas ondas, un exemplo de facer o que che apetece, independentemente das modas e das tendencias. Bueno, coido que debería chamar a Enrique Sanfiz aquí para que fale por mí e por todos nós. Bos días. Eu empecé a traballar en Radio Fene o 27 de setembro de 1985. Ali xa estaba Luís. Ali estaba Luís Iñiguez co seu 18 rodas facendo o seu programa de rock. E despois de tantos anos, el sigue en Radio Fene, indo todas as semanas ali, co seu guión, levando o seu programa, levando as súas presentacións, elaborando o seu espazo. Cambiou moito o tempo, lóxicamente, neste longo período de tempo, pero el mantivo de sempre a súa fidelidade a Radio Fene. Por iso, queremos, en nome de Radio Fene, darlle un pequeno agasallo en recoñecemento desa fidelidade. Moitas grazas. Deixo mellor sin gafas. Bueno, en realidad eu empecé nunha emisora de... Antes da Radio Fene empecé no local de sindicatos de Ferrol, había unha emisora que se chamaba Onda Obreira. Non sei se te lembras dela. Pues facíamos un programa os domingos pola mañá, entre todos os colegas, íamos ali ás 9 da mañá, moitas veces de reenganchada. Éramos 4 ou 5, pero unha especie de magazín absolutamente profesional cos medios que había en Onda Obreira, entón, non? Pero bueno, o de Fene, a radio sempre me gustou. Eu creo que me regalaron unha radio no ano 68, destas de contrabando de Astano, unha Sharp. Bueno, este son eu, parece ser. Moitas grazas a todos.